este ano se presentaban 41 obras, a calidade comparada con outros anos foi óptima. Podemos decir que polo menos hai unos 8 textos que son publicables. Hai de diversas edades, porque ao ser un premio de literatura infantil, pois se poden presentar, e nade nas bases o impide, pois textos para máis pequenos, para 7 ou 9 anos ou para 11. Entre eses 8 se fixou a escolla dos 3 finalistas, que son distintos, ou digamos que un é máis para máis pequenos, para 9 anos, e os outros 2 son para 11 anos, ¿no? Son máis de aventuras, e bueno, nos decantamos polo premio, porque digamos que tiña unha estrutura perfecta, contaba en flashback capítulo sí, un capítulo non, continuo, a historia en dúas realidades, o sea, o que estaba ocurrindo no momento real e o que ocurrira facía pues, unos 6 meses, ¿no? Unha familia en África que teñen que, con a súa tribu, non se di en que país de África, falan suajili, e vai transcorrendo entre o galego e o suajili, e a vida da familia, ¿no? E do que lles ocorre na seca tan grande que está ocorrendo na zona do corno africano, e como o neno vai aprendendo pues, a relación que ten coa nai, por eso o papel da nai é tan importante, porque acaba vendo a nai a través dos ollos seus e non do pai, ¿no? E do resto da xente da tribu, sino a través dos seus ollos. E logo a relación que ten tamén con irmão maior, que non vamos decir máis o que ocorre, e esperemos que a xente se lea o premio Merlín e disfrute del como disfrutamos este nono xurado.